Igrexa e campanario son dos elementos que están firmemente fincados no cerne da cultura galega. Precisamente do campanario pende un elemento que terá un papel fundamental na existencia dos galegos durante moitos séculos ata o día de hoxe, a campá. A campá serviu para transmitir toda unha serie de novas mediante uns códigos que entón a xente conocía perfectamente. Por exemplo, no momento do falecemento, distinguir entre leigos, entre cregos, entre homes e mulleres. A campá serviu tamén para protexer as comunidades dos seus perigos, de maneira especial das treboadas, alonxando cos seus toques os raios, as faíscas, as arabelas. A campá que serviu tamén como elemento profiláctico, tanto protexía co seu toque os partos, como tamén axudaba os nenos a vencer algúns dos seus perigos. A campá é elemento emocional que acompañou os galegos tamén fora da súa terra e que lembraba con eses sons que se levaban na cabeza o terreo que deixaran. A cantiga, que marca de algún xeito este contacto emocional, nos achega tamén a ese drama que foi a emigración, esa cantiga que asegura coitadiños dos que morren naquelas terras alleas, nin lle tocan as campás, nin lle acenden as candeas.